Benvindas, herbalista ao microfone. Estamos na Roda das Curandeiras, un radio podcast sobre herbalismo, curandeirismo e medicinas antigas, así como outras ferramentas para o cuidado e a procura da saúde, entendida esta dunha perspectiva holística, integradora e comunitaria. Neste segundo capítulo imos facer unha primeira abordaxe, porque estou ben segura de que non será a única vez que traíamos este tema á roda, de un tratamento de suma importancia na nosa tradición popular, o da paletilla ou espiñela caída. A tristura patolóxica foi interpretada de formas diversas ao longo da historia e nas diferentes comunidades. Para as medicinas tradicionais, a tristura patolóxica, a ansiedade, a falta de motivación e sentido non son alleas a outros procesos corporais e saben que algúns destes sentimentos vincúlanse a órgãos e partes do corpo desde onde é posible aliviar e curar este malestar. Falamos de depresión, falamos de melancolía, que foi un dos seus nomes, e a medicina occidental traballou coa hipótese de que provocaba un exceso de bile negra, producida, como os outros humores, no fígado e acumulada no bazo. Tamén é no bazo onde a medicina tradicional chinesa sitúa a orixe dos pensamentos rumiantes, eses pensamentos dos que non conseguimos fuxir, que nos amargan o corazón e a existencia. Isto non é cousa do pasado. Por exemplo, cada vez somos máis conscientes dos estreitos vínculos que existen entre o noso intestino e o noso cérebro e, polo tanto, entre os nosos pensamentos e as nosas digestións. Para a nosa medicina popular, moitas veces este malestar localízase no centro do peito, nun lugar onde se encontra un oso, quizá un órgano, chamado espiñela ou paletilla. A espiñela ou a paletilla, ao caer do seu lugar, produce esas sensacións de desesperanza e angustia existencial e algúns outros sintomas asociados, todos eles dentro do cuadro do que hoxe coñecemos como depresión. Con este nome, depresión, en un contexto de hipermedicalización, é que a caída da paletilla se transformou nunha pandemia a nivel mundial que afecta de xeito alarmante as persoas idosas, a xente máis nova e as mulleres. Os materiais contidos neste podcast son os de unha palestra intitulada A Medicina Popular Reinterpretada á luz das grandes medicinas tradicionais do mundo, ministrada o ano pasado no Congreso de Medicina Popular de Vilar de Perdices. Agardo que sirva como máis un impulso a un traballo colectivo por comprender, dignificar e recuperar esta práctica diagnóstica e curativa da nosa medicina popular, o levantamento da espiñela caída. Imos falar tamén da Aquilea millefolium, a erva dos carpinteiros, a milfolla, a manzanilla das vacas, que é unha erva excelente para o sangue, excelente para os nosos úteros, e nas pílulas botánicas continuaremos a aprofundar sobre os significados ocultos nos nomes botánicos. Comezamos. Acho de moito interés comparar as teorías e prácticas diagnósticas e curativas propias da nosa medicina popular coas prácticas de outras medicinas que ao longo da historia se desenvolveran no mundo. Acontece que moitas veces a interpretación da medicina popular cos óculos da medicina moderna non é capaz de abranguer toda a complexidade destas prácticas da medicina das nosas avoas, entre outras razóns porque a cosmovisón na que asentan ambas, medicina popular e medicina científica, é moi distinta. E por isto mesmo, tamén, hai moitas prácticas propias da medicina popular que só foron abordadas pola etnografía e a antropoloxía, que utilizan os óculos da medicina moderna, da ciencia, polo que foron deitadas no enorme saco daquilo que chaman superstición. Estas mesmas prácticas cobran outro significado a ollos das grandes medicinas tradicionais do mundo, avaladas pola súa longa traxectoria e polos seus resultados e recoñecidas mesmo pela OMS, pola Organización Mundial da Saúde, como acontece coa medicina tradicional chinesa. O levantamento da espiñela é un bon exemplo para ilustrar isto. As imaxes que tedes agora mesmo no ecrã son fotografías do antropólogo Gustav Henningsen dos anos 20 do século pasado,
nos que estamos vendo unha manobra para levantar a espiñela ou a paletilla caída. Tamén ilustra esta mesma manobra a imaxe da diapositiva que ides ter a continuación, que é unha imaxe do xornalista Roberto Moscovic. Entón, que é a paletilla ou a espiñela caída? A nosa medicina popular explica certo estado de decaimento físico, pero sobre todo psicolóxico, por medio da caída da espiñela. Son diversas as definicións, mas se cuadra a máis extendida sexa aquela que dice que a espiñela é un oso ou un órgano que se encontra no centro do peito, na boca do estómago, que cae provocando certa presión, e cando isto acontece, cando a paletilla cae, pois hai unha serie de indicadores, unha serie de sintomas como a falta de apetite, a desafizón polo traballo e polas responsabilidades xerais, apatía, tristura, cansanzo, etc. A práctica de diversas manobras para subir as espiñelas estivo moito extendida no noso territorio e aínda podemos encontrar practicantes e incontables testemunhas. Estas manobras apresentan diversas variantes, como imos ver, desde as que tratan a caída da paletilla localmente, por medio de masaxes, por medio de ventosas, co uso de diversas ervas, etc., até as que tratan esta caída desde a recolocación do corpo con movimentacións e estiramentos de brazos e pernas e da columna vertebral, tal como mostran as imaxes que vedes nas fotografías e nas diapositivas que falamos. Aquilea millefolium, erva dos carpinteiros, milfollas, manzanilla das vacas, erva da rula, piorniña. Moitos nomes para falarnos da que goberna o sangue, fechando as feridas, fortalecendo veias e arterias e cuidando dos órganos fortemente vascularizados, fígado, rins e útero. O seu carácter é o da guerra, por iso é erva de Aquiles, o guerreiro mitolóxico que curaba con ela aos seus soldados. Mas tamén é erva de Venus, a que impulsa o sangue nas matrices criadoras e dadoras de vida. Erva de protezón, guerreira espiritual, que nos pode acompañar para vencer a procrastinación como para aliviar o cansanzo da luita de cada día. Ola, pois a miña experiencia coa milfollas, a milenrama ou Aquilea millefolium, foi a través de tisanas, facía infusión de a planta seca, deixábana reposar 5 minutos, que isto tamén o aprendín a base de ensaio-error, que igual deixábana reposando 10 minutos ou 15 minutos e despois non había quen a tomara. A infusión empecé a tomala cando tiña dor de menstruación e cando me baixaba a menstruación. Aliviábame bastante a dor, pero non tanto como cando empecé a tomar na fase de ovulación, é dicir, unha semana antes ou 2 semanas antes de que che baixara a menstruación. Eu teño quistes endometriósicos, ao principio os tiña moi grandes, sempre estaban recomendándome tomar anticonceptivas, químicas, hormonas, etc. Tomeinas unha vez, isto moito antes dos remedios naturais, e sentaronme fatal, moi mal, e tiven que deixalo porque non me iba nada ben, os efectos secundarios eran super negativos. Empecé a ver os remedios naturais. Resulta que cando fun a facer un recoñecemento para ver como estaban os quistes, isto foi bastante despois de tomar a milenrama. De feito, xa facía tempo que non a tomaba, pero estaban un pouquiño máis pequenos, incluso se había desfeito dun ovario, e teño a teoría de que a milenrama axudou.
Espero que vos guste este audio e que vos sirva de moita axuda. Un saúdo. Entón, que podemos dicer a respecto da caída da espiñela desde a perspectiva da medicina moderna? Para facer isto, en primeiro lugar, imos definir ben que é a que nos referimos cando falamos de medicina moderna, de medicinas tradicionais, de medicina popular. Imos facer isto seguindo o esquema da diapositiva por se queredes utilizala de apoio. Para definir o que é a medicina moderna precisamos primeiro definir o conceito de sistema médico. Un sistema médico é un sistema complexo de organización e transmisión do coñecemento, con centros máis ou menos estáveis de estudo, de teorización, de debate e admisión de novas teorías aplicáveis no seio da propia práctica que a caracteriza. Os sistemas médicos, polo tanto, ten unha tradición escrita, obras de referencia, universidades ou outros tipos de centros de estudo e divulgación e estudiosos e profesionais que velan pola súa coherencia interna. A medicina moderna é un sistema médico, é o sistema médico predominante na sociedade occidental actual. A medicina científica é máis un fruto da modernidade, polo tanto compartilla os seus valores, a súa ideoloxía e a súa concepción da vida. Por isto é unha medicina cartesiana, mecanicista, que aborda o corpo como unha máquina, gobernado pelas leis físicas que gobernan a materia. Aliás, é unha medicina científica que só aceita como válido aquilo que é capaz de medir e de comprender racionalmente. A medicina moderna non é o único sistema médico que existe. De facto, coñecemos por medicinas tradicionais os sistemas médicos que teñen a súa orixe na antigüidade, como son a medicina tradicional chinesa ou a medicina ayurveda, por citarse cuadra as que son hoxe máis coñecidas. Entón, sistema médico é aquel sistema complexo que comprende todas estas características que estivemos citando, e dentro dos sistemas médicos encontrámonos a medicina occidental moderna, a medicina chinesa, a medicina ayurveda, etc. etc. A medicina popular, pola contra, non é nen forma parte de ningún sistema médico. Por qué? Porque é unha medicina de ámbito familiar ou local, con un sistema de transmisión do coñecemento oral, e, polo tanto, carece deses centros de estudo, deses mecanismos de adaptación ou de innovación de novas teorías, etc. Pero isto non quere dicer que a medicina popular sexa totalmente allea aos sistemas médicos do seu entorno, o contrario. A medicina popular é moi permeável á influencia externa, precisamente porque non ten estes centros de estudo que filtran esas influencias. E isto é observável, podemos colocar moitos exemplos, non? Por exemplo, cando un atador, un cachirulo, un indireita ou un curandeiro, como lle chamedes na vosa zona, coloca un pé escordado. Isto conto porque é unha anécdota que me aconteceu a min. Este curandeiro utiliza na súa práctica un trombocid ou algún medicamento antiinflamatorio de uso común. Sería este un exemplo de como a medicina popular absorbe as influencias do entorno, tanto no uso de remedios e prácticas terapéuticas, como foi este exemplo, como na propia interpretación da enfermidade. Isto lémbrame un exemplo recollido nun estudo antropolóxico realizado na Galiza dos anos 90, nos que se relata o caso dun rapaz que acude ao psiquiatra porque dice ter un aire de sida. Os males de aire os airados é unha interpretación da medicina popular sobre a enfermidade, e aquí existe unha combinación entre esa concepción popular e unha concepción tirada da medicina moderna. Pola mesma, o uso actual das ervas medicinais resposta tamén a estas influencias. Podemos usar o sabugueiro
para a gripe, igual que facían as nosas aboas fai 150 anos, mas o criterio de diagnóstico, a identificación da gripe como unha enfermidade de orixe vírica, é tirado dos criterios da medicina moderna. Voltando á caída da espiñela, desde a perspectiva da medicina moderna, os seus síntomas característicos, o cansanzo, a apatía, a tristeza, poderíanse corresponder con un cuadro daquilo que se diagnostica como depresión. Mas nunca a depresión, nen este conxunto de síntomas se poderían relacionar coa caída dun oso ou dun órgano situado no centro do peito, xa que a espiñela, como tal, non existe, a espiñela non ten unha existencia material. Entón, guiándonos polo criterio científico vixente na actualidade, a espiñela e os seus tratamentos son unha superstición e así se ten refletido nun centro de estudos antropolóxicos que a ten abordado. Entón, que podemos dicer da caída da espiñela da perspectiva de outros sistemas médicos? Nesta exposición vou utilizar como referencia os criterios da medicina tradicional chinesa, que é un sistema médico, polo tanto, dotado dos seus propios criterios de diagnóstico e tratamento, moi diferentes aos da medicina occidental, aínda que recoñecidos pela OMS, pela Organización Mundial de Saúde. Voume deter un bocado sobre isto último, sobre as implicacións do recoñecemento da OMS da validez da medicina tradicional chinesa. No ano 2022 entrou en vigor a última edición da Clasificación Estatística Internacional de Doenzas e Problemas Relacionados coa Saúde, que é un catálogo para uniformizar, para estandarizar a nivel mundial a clasificación das doenzas, de forma que a medicina oficial dos diferentes estados fale unha linguaxe en común. Bon, pois no ano 2022 este catálogo inclúe un extenso capítulo onde as enfermidades son clasificadas en base a criterios diagnósticos da medicina tradicional chinesa. Estes criterios diagnósticos non son probas analíticas, como estamos acostumadas a que se realice a diagnose en Occidente, senón probas derivadas da observación da lingua, do pulso, da cor e da temperatura da pele, etc. E aliás, establecen unha linguaxe totalmente diferente á da medicina moderna occidental. Por colocar exemplos, recoñece enfermidades derivadas da falta de enerxía, o que se chama deficiencia de Qi en chinés, enfermidades porque te apaña o frío, como xa dicían as nosas abogas, ou fala de patoloxías do triplo aquecedor. O triplo aquecedor é un órgano da medicina tradicional chinesa que ten a mesma existencia material que a nosa palitilla, é dicer, niñuma. Non é que eu lle conceda demasiado valor aos criterios da Organización Mundial da Saúde, de facto, acho que este é máis un destes órganos antidemocráticos do goberno mundial, financiados na súa maioría por capital privado e, polo tanto, servís aos seus intereses, mas son conscientes de que ten un enorme recoñecemento social, popular, e que é un fito histórico que aceitase os criterios da medicina tradicional chinesa, aínda que probablemente isto responda máis ao poder económico de China e ao enorme negocio tamén que se encontra detrás das chamadas medicinas complementarias nun momento como actual, de funda crise de confianza frente ao modelo médico cientificista. Bon, sexa como for, a OMS aceita o modelo da medicina tradicional chinesa e se utilizamos os criterios desta medicina, pouco importa a existencia física da tal espiñela, porque para a medicina tradicional chinesa os órganos ten máis importancia pela súa existencia funcional e enerxética que pela súa constitución física. De facto, hai órganos, como falamos, hai órganos da medicina tradicional chinesa que non ten unha correspondencia ao uso occidental. Dicía, como falamos, cando falei do triple aquecedor, ou existen outros como maestro de corazón, etc.
A medicina tradicional chinesa céntrase no carácter enerxético das entidades que estuda, non na súa anatomía, non na súa forma en sentido estrito. É posíbel que se un antropólogo chinés se achegase a Galiza dos anos 20 do século pasado, como fixeran os primeiros antropólogos occidentais, observase que a localización da espiñela está situada sobre o meridiano de acupuntura de Renmai. Que é un meridiano? Os vasos ou meridianos, segundo a medicina tradicional chinesa, recorren o noso organismo como vías pelas quais circula o chi, a enerxía que xera a vida, ligando pontos entre sí e, en definitiva, ligando todo o organismo. Renmai, como podedes ver na segunda silhueta que tedes agora nos vosos ecrás, ascende pola parte anterior e central do tronco. Desde que colocamos os óculos desta medicina tradicional orixinaria da outra ponta do mundo, a espiñela pode ser equiparada con varios pontos do meridiano de Renmai, alén de pola súa localización tamén polos seus trastornos. Ren 14, Ren 15, Ren 16 e Ren 17, que son os pontos que se sitúan nesa zona, son pontos que tratan trastornos mentais, ansiedade, medo, sensación de opresión no tórax, dor precordial, palpitacións, náuseas, vómitos. E ben sexa por medio da acupuntura ou de outras técnicas propias da medicina tradicional chinesa, estes pontos están indicados para regular a enerxía e para libertar a opresión torácica, para tratar a disneia, a conxestión e a dor no peito, suspiros, palpitacións, tristeza, bloqueo emocional, ansiedade, medo, nervosismo, vontade de chorar sen conseguir, etc. Son todas elas indicacións que son tamén propias da caída da paletilla. Que observaría este suposto antropólogo chinés na Galiza dos anos 20 do século pasado? Observaría que, aínda que os relatos que a sustentasen non fosen os mesmos, existían coincidencias terapéuticas entre as prácticas propias da súa medicina tradicional e as prácticas propias da medicina popular galego-portuguesa, porque o uso de ventosas para subir a paletilla recollido aquí na Galiza en pouco ou nada difere do uso de ventosa chinesa para tratar bloqueos do meridiano de Ren nos pontos citados. Hai que saber latín para entender os nomes botánicos? Como vimos no capítulo anterior, os nomes botánicos constan de dúas palabras, Aquilea millefolium. Son como un nome e un apelido, mas ao revés. O apelido, a palabra que se refere a todas as do mesmo xénero, vai diante, Aquilea. E o nome, o que identifica a especie, vai detrás, millefolium, a das 1000 follas recortadas. Este sistema para clasificar e nomear as plantas foi inventado e desenvolto polo botánico máis famoso da historia, Carl von Linné, pai da nomenclatura e da clasificación sistemática. El e os seus discípulos clasificaran miles de especies, moitas das quais aínda conservan a día de hoxe o nome botánico, que inventaran para elas Linné e os seus seguidores, partindo dos seus nomes gregos ou latinos. E como no século XVIII o idioma internacional da ciencia era o latín, pois están en latín. Se nos atraen as ervas menciñeiras, imos coñecer moitas oficinalis, como Tarasacum officinalis, que é o dente de león, ou a Valeriana officinalis, xa que este nome fai referencia á presenza destas plantas nas oficinas de farmacia dos mosteiros e, polo tanto, o seu uso medicinal recollido desde a antigüidade. É moi común que o nome aluda ás características da planta, como o sabugueiro, Sambucus nigra, porque os seus frutos son negros, ou o trevo, que é Trifolium, porque ten 3 follas. Ás veces, estes nomes fan referencia ao lugar onde as ervas medran. A árnica montana nasce nas montañas, a parietaria nasce nas paredes, e a menta acuática sempre a imos topar perto da auga.
Os nomes antigos das plantas, recollidos na súa nomenclatura botánica, poden levarnos da mao de seres míticos a historias antigas, que refleten significados arquetípicos que podemos procurar na esencia e no carácter das nosas amigas vexetais. Por exemplo, as artemisias levan o nome da deusa do feminino, do selvaxen, da lúa e da maxía. E a Aquilea foi entregada a Aquiles, mítico guerreiro da Ilíada, polo centauro Quirón, para curarse as feridas nas súas valerosas aventuras, e así sabemos, entre outras cousas, que é un dos mellores cicatrizantes e vulnerarios que nos apresenta a natureza. Hai un outro xeito de interpretar a caída da espiñela e a súa existencia que eu descobrí investigando unha manobra que me ensinou unha muller en Matamá, que é unha aldea da comarca de Monterrei, ao sul da provincia de Ourense. Esta muller faloume dunha masaxe para tratar o garrotillo, que é un nome popular de difteria. A difteria é unha enfermidade contagiosa de orixe bacteriana que en algún momento do recordo herdado por esta muller causaba a morte de moitas crianzas. Como vedes na imaxe, a difteria ou garrotillo, nos casos graves, desenvolve na garganta unha membrana característica, branca ou cinsenta, que pode impedir a pasaxe de ar e está na orixe de unha tose característica. O pescozo tamén pode encontrarse hinchado debido ao aumento de volume dos ganglios linfáticos e pode provocar miocardite, que é a inflamación do corazón, provocando tamén dificultades para respirar. Esta masaxe ou manobra para tratar o garrotillo consiste en esfregar o brazo da persoa enferma desde a mao até o ombro con fregas enérxicas, coa mao en forma de garra, como vedes na terceira foto, e tendo en conta que compre perceber a altura do terzo medio da cresta lateral do radio, entre o cóbado e o pulso, un pequeno salto, unha pequena protuberancia seguida de un oco. Túrrase de un dedo, comezando polo polegar, e aplícanse 10 fregas ascendentes, como antes indicamos, coa mao en forma de garra, enérxicamente, percebendo o salto ou o oco ou este oco no brazo. Isto a muller insistía moito sobre a necesidade de perceber na masaxe este lugar. E repétese contando 10 fregas con cada dedo da mao. Ben? A explicación que me deu a muller sobre o suceso obtido con esta técnica era que a masaxe empurraba o sangue cara ao pescozo, o sangue do brazo cara ao pescozo, de forma que así se conseguía que reventasen aquelas chagas infecciosas que se formaban na gorxa e que impedían a respiración normal. Bon, cando comecei a estudalo e a procurar referencias sobre este tipo de manobra en diversos estudos etnográficos e antropolóxicos, topei esta masaxe descrita nun dos clásicos máis importantes da etnografía galega, que se titula Medicina Popular en Galicia, un libro de Lisquivén publicado no ano 1949. Lisquivén cita o uso desta manobra en dúas localidades diferentes, en Chantada, no sul da provincia de Lugo, e en Agolada, que está situada no centro da Galiza, na punta nordeste da provincia de Pontevedra. Mas, e isto é curioso, esta manobra non aparecía referida para o tratamento do garrotillo, senón para a caída da espiñela. Xa falei antes que a paletilla ten principalmente dúas interpretacións, unha que a sitúa no centro do peito e a outra que sería esta que a sitúa no brazo. Nesta segunda interpretación, a paletilla descríbese como 3 nós, 3 masas, 3 bultos situados entre a articulación do cotovelo e do pulso, e estes bultos caerían pelo brazo, descolocaríanse, e a isto é o que se referen como caída da espiñela. Voltemos entón xunto ao noso antropólogo chinés de visita na Galiza dos anos 20 do século pasado. Pode ter sentido para el a interpretación da ubicación da espiñela no brazo? Pode ter sentido para el que se utilice do mesmo xeito esta masaxe para subir a espiñela que para tratar a difteria ou o garrotillo? Pode ter sentido que se utilice a mesma masaxe para tratar a depresión ou a tristeza patolóxica que para tratar unha inflamación na garganta?
Ben, primeiro de todo, compre aclarar que, aínda que pode ser que a acupuntura sexa o tratamento máis popularizado na medicina chinesa, esta conta con outras técnicas, entre elas a tuiná, que é, de xeito simplificado, unha masaxe aplicada sobre os meridianos da acupuntura. Como vedes á direita dos vosos ecrás, para a medicina tradicional chinesa existe un meridiano por onde circula a enerxía, chamado Taijing da Mao, que se traduce como meridiano do pulmón, pois canaliza a enerxía cara a este órgano e, polo tanto, utilízase con acupuntura ou con outras técnicas para tratar patoloxías respiratorias. O meridiano do pulmón, como vedes na imaxe, percorre o brazo desde a clavícula até o dedo polegar, pasando pela cresta radial lateral, onde se encontra, nun oco situado no tercio medial do radio, un ponto de acupuntura chamado Kong Sui, que se corresponde co sexto ponto do meridiano, polo que se coñece tamén como pulmón 6 e que é un ponto Xi. Vou indicar que este é o ponto sobre o que insistía a muller de Matamá, que había que presionar na masaxe para o garrotillo. Ben, pulmón 6, un ponto Xi. Que quer dicer ponto Xi? Quer dicer que é unha fenda, un ponto de acceso ao Qi. O Qi, que é a forza vital ou enerxía, dependendo de como queiramos traducilo. Os pontos Xi xeralmente son indicados no tratamento de condicións agudas e de dor, porque desbloquean esta circulación de enerxía do Qi. As indicacións tradicionais de pulmón 6 son ataque de axentes patoxénicos externos, que causan doenza febril, tos aguda, síbilos, hinchazo e dor de garganta, perda de voz, tos con sangue, etc. Como vedes, a medicina tradicional chinesa non fala de enfermidades nos mesmos termos que a occidental, senón que fala de conxuntos de sintomas que fan referencia a un desequilibrio. Este conxunto de sintomas, neste caso, ataque de axentes patoxénicos externos, doenza febril, tos aguda, hinchazo e dor de garganta, etc., para a medicina occidental poderían corresponder a un cuadro diftérico e podería ser unha outra interpretación que validase terapéuticamente a masaxe de Matamá. Mas que ten a ver a caída da espiñela coa difteria? Que ten a ver a depresión co pulmón? Ben, imos alá. Tanto a medicina tradicional chinesa como a maioría das medicinas tradicionais, das medicinas antigas, sitúan os estados anímicos en órganos do corpo. De facto, os estados anímicos patolóxicos exaxerados poden afectar aos órganos físicos do mesmo xeito que os hábitos que afecten a eses mesmos órganos poden derivar en estados anímicos determinados. Isto non hai que ir a China a observalo, observa a nosa tradición medicinal, o saber, o coñecimento popular, que está fortemente influenciado pola medicina hipocrática e temos moitos rexistros distos na linguaxe popular. Por exemplo, sabemos que quen ten maus fígados entra en cólera con facilidade, ou que hai persoas que nos poñen do fígado, e para iso temos ervas medicinais fabulosas, as que lle demos o nome de matafogo ou de erva do fogo, que polo xeral todas estas ervas que no seu nome fan alusión ao fogo refírense ao fogo do fígado. O fogo do fígado que sobe a cabeza, e soen ser ervas hepáticas que lle irán moi ben as persoas que mostren un carácter irado, que moitas veces son aquelas que abusan do consumo de alcohol, por exemplo. E así, vamos co corazón, e ás veces as circunstancias non nos deixan respirar. O pulmón é o órgano que máis sofre coa tristura, e a tristura patolóxica, ese estado de depresión, era como describíamos a caída da espiñela, polo que a súa abordaxe terapéutica, polo menos desde a perspectiva da medicina chinesa, desde a medicina tradicional chinesa e da medicina popular galega, ten sentido realizalo desde o meridiano do pulmón, alias de, como falamos antes, do meridiano de Renman. É por isto que a masaxe aplicada para o garrotillo trata tamén a caída da espiñela.
Fai anos que estudo a medicina chinesa para tratar de entender a medicina da miña avoa, mas quizá o mesmo acontecería se estudase a medicina ayurveda, a medicina originaria da India, porque pode ser que para alguén familiarizado coas técnicas yógicas para tratar as deficiencias do cuarto chakra non resulten tan extravagantes as manobras de estiramento e abertura do peito que practicaba a miña avoa Mercedes, que en paz descanse. Estou ben segura que as avoas de moitas das que me estades escoitando. O cuarto chakra, Anahata, asociado aos sentimentos da pena e da tristeza, xira no peito das persoas na mesma altura que cae a espiñela, e as súas disfuncións producen sintomas similares aos citados. Como vedes na imaxe, o cuarto chakra, o meridiano de Renmai e a espiñela ocupan no corpo o mesmo lugar, e isto non é extraño porque ao final as medicinas antigas, aínda que utilicen diferentes linguaxes ou mitos explicativos, tratan todas elas do mesmo, tratan sobre a fisioloxía humana e a procura da homeostase. Non quero rematar este capítulo sen incidir sobre a importancia de recuperar este saber antergo non como algo folclórico ou algo museístico, senón pela súa validez. É a súa validez, a súa efectividade a que lle dá a vixencia. Falei convencida de que o tratamento da espiñela é un bon tratamento, un tratamento sinxelo, sen efeitos secundarios, que pode aliviar moitos problemas cando menos de depresión leve. Para isto, acho de suma importancia valorar e dignificar as prácticas terapéuticas populares. Por iso pode ser interesante apoialas sobre os criterios de outras medicinas antigas con máis reputación, como fixemos neste programa sobre os criterios da medicina tradicional chinesa, que teñen a mesma validez a ollos do pensamento moderno científico, que as considera a ambas supersticiosas, aínda que pouco a pouco o pensamento moderno, o pensamento científico, ten que ir cedendo a presión das súas propias limitacións cada vez máis evidentes. Os argumentos da medicina tradicional chinesa ten a mesma validez científica que os da medicina da señora de Matamá, os mesmos. Mas nós, a diferencia dos chineses, temos queimado os nosos textos médicos clásicos e temos cualificado de supersticiosas prácticas milenares e amplamente difundidas na nosa cultura, e ao final, as que fomos criadas no cerne da ideoloxía do progreso, padecemos da soberba de quen considera ignorantes ou atrasados os seus antepasados. Anímovos a recoller toda esta sabedoría popular das nosas vellas, das nosas señoras, das nosas madriñas, co máximo respeito e o máximo cariño posible, e aprender e utilizar estas técnicas de sanazón, aínda que non entendamos, porque algún día chegará a razón onde elas están, e se non chega, quizás sexa porque a razón non pode abarcalo todo e non debe abarcalo todo. Para rematar, vou expresar un desexo. Eu soño con un non moi lonxano encontro físico con todas vós para partillarmos estes saberes onde aprender, reaprender estas técnicas, porque sodes moitas as que estades pedindo, as que me estades facendo chegar este desexo, e eu mesma sinto urxente reavivar o lume deste fogar que chamamos medicina popular. Así que expreso o desexo compartillado de que isto aconteza pronto. Unha aperta para todas, máis un programa da Roda das Curandeiras, herbalista ao microfone, saúde e terra.